Programa ofrecido por Fisio Ribeira. Contamos con Physium System, un sistema innovador de mecanoterapia para tratar a dor de orixe miofascial e articular, cicatrices agudas, migrañas, lumbalxias, ondas de choque radial e focal de alta frecuencia para tratamento de calcificacións, entre outras doenzas. Fisio Ribeira, a túa saúde en boas mans. Centro Médico Ribeira, ecografías 4D, endoscopia digestiva e urolóxica, traumatoloxía e ortopedia, radioloxía digital e panorámicas dentais. Especialidades e consultas con cita previa 981 87 0404. Centro Médico Ribeira, o coidado integral da túa saúde. Proafer, depuradora ecetaria de marisco vivo. Venda ao público e online a particulares e hostalería. Ameixas, bogavantes, navallas e mexillóns das nosas propias bateas. Fai o teu pedido ao 693 40 6673. Este Nadal desfruta do sabor das rías galegas cos produtos máis frescos. Señoras e señores, moi boas noites, moi bo Nadal. Aquí estamos un ano máis en Canal Rías Baixas compartindo con vostedes a Noite Boa. Uxía Vidal, compañeira, bo Nadal, moi boas noites. Boas noites, Dani, e moi bo Nadal para todos os nosos telespectadores. Pois si, estamos aquí un ano máis celebrando o Nadal en Canal Rías Baixas cunha gala chea de ilusión e de maxia. Sí, para máxico o lugar no que estamos na Capela do Santo, na parroquia de Nantes, no concello de Sanxenxo, e ademais moi ben acompañados polos veciños deste lugar que quixeron compartir con nós a Noite Boa, así que xa un aplauso para vos por estar hoxe connosco aquí, claro que sí. Se te parece, Uxía, imos quentando motores e adiantando tamén contidos, non? Do que temos por diante esta noite tan especial. Dani, porque esta noite estaremos en moitos puntos da nosa contorna onde se celebra o Nadal e a Noite Boa por todo alto. Bailaremos tamén moito o ritmo dos nosos artistas que van pasar polo set musical que xa temos montado aquí preto, tamén neste concello, na Praza dos Bancos. E todo isto sempre é posible grazas a todos aqueles que están do outro lado, seguíndonos a través da tele, a través de Canal Rías Baixas, pero tamén a través das novas tecnoloxías no streaming do YouTube e do Facebook tamén de Canal Rías Baixas. Ademais, nas redes sociais poden empregar o cancelo que temos por aquí arriba, Noite Boa CRB, pois se nos queren mandar algún comentario, algunha felicitación de Nadal, o que sexa, pois poden escribirnos aí e nos estaremos encantados, por suposto, de ilos lendo ao longo desta noite. Agora, este parece, Uxía, imos arrancando, non? Comezamos, e se te parece, comezamos con música, coa actuación de Ángel Sevilla, que xa temos preparado aquí no noso set musical. Este ano vou a dar os bicos que non puden dar, todas as apertas esquecidas en aquelas vaguas, porque este camiño tan difícil témolo que andar. Sei que non é fácil, pero temos que continuar. Teño un desexo para o ano, eu quero celebralo contigo cheo de ilusión. Quero vivir outra vez o Nadal, quero acordarme dos que non están, quero cantar pansoliñas de paz, quero volver outra vez a brindar. Cantaremos ao redor dunha lareira, todos xuntos seguiremos esa estrela. Deixarei un agasallo xunto á árbore molto para ti, o meu corazón de Nadal. Quero disfrutar contigo como sempre no Nadal. Quero ver de novo xuntas a todas esas familias. Cando nos besamos outra vez será para celebrar, que poquinho a pouco imos despertando as alegrías. Teño un desexo para o ano, eu quero celebralo contigo cheo de ilusión. Quero vivir outra vez o Nadal, quero acordarme dos que non están, quero
Bueno, pois fermosa canción, claro que sí, para arrancar a noite aquí en Canal Rías Baixas neste especial Noite Boa. A música, por certo, vai nos acompañar ao longo de toda esta gala, pero agora, se che parece, imos arrancando e imos iniciar ese percorrido por todas as Rías Baixas, pois para saber, non, que se está argallando nestas datas do Nadal. E se che parece, comezamos en Pontevedra, porque ali a xente anda estresadísima coa cantidade de actividades que prepararon a cidade para estes días, non, Uxía? Prepararon unha morea de actividades, obradoiros para toda a familia. Un dos puntos neurálxicos do Nadal na Boa Vila é a Rúa Raíña Vitoria, onde está instalada a carpa de Pontexogos. Ali hai hinchables, obradoiros de cociña alternativa, eu que sei, estampado de bolsas, chapas de Nadal, zumba, incluso tamén bailes de TikTok e, por suposto, un equipo de Canal Rías Baixas. En Pontevedra, o epicentro do Nadal está aquí, nesta carpa de Pontexogos, que este ano se instalou na avenida Raíña Victoria. Segundo nos dixeron, dentro hai actividades, propostas, obradoiros, deportes, música, un pouco de todo. Nos imos botar un vistazo porque incluso hai unha visita de Papá Noel, así que a ver que é o que nos atopamos. Le pedí un libro y un pijama, una caravana de Barbie, un monopatín e un smartwatch. Pois mi niño, de maravilla. Cada un vai a levar seu regalo, portarnos ben. Para iso vimos cargados todos os anos, a chimenea vai quedar completa, o árbol igual. Nada, todo felicidade. ¡Feliz Navidad! Temos diferentes talleres e actividades, todos os días hai manualidades diferentes, hai actividades diferentes, xogos, cancións. Hai un hinchable, temos a churrería aquí fora, que é de Galiano, e temos o circuito de cars. Saltar en la colchoneta, ir junto a Papá Noel y montar un monopatín. Decorar un árbol. Con estas virutas. Pois é o hinchable e o de skate. Estou facendo grafiti. Vou facer unhas letras dun mote mío. A ver, yo vengo de abuelita y muy bien, ya vine ayer y está disfrutando muchísimo, vamos, para no salir de aquí. Sí, o sea, para estar entretenidos los nenos estos días está bien. La verdad que está fenomenal porque puedes venir con los niños, hacer actividades y bueno, una manera de pasar la tarde. Sobre todo lo que les gusta, que son pequeñitos en la colchoneta, ver un poco el ambiente y también las manualidades, muy interesante. Hizo manualidades, hizo una tostadita con guacamole, que estaba riquísimo, luego me invitó. Maquillaje, hizo el skate, ahora está haciendo manualidades, pero en general todo, pero de maquillarse sí. Cars, y él hace de todo, pintar, andar en los patins, saltar na colchoneta y todo. Correr mucho, frenando un pouco al principio, pero despois foi máis fácil e foi soltando o freno. Hai dos pedais, o a da dereita é para acelerar e o da esquerda é para frenar.
Bueno, pois claro que sí, claro que hai cousas que facer pola cidade de Pontevedra, pero bueno, estamos na noite boa e eu xa pregúntome que estará a facer a xente nas súas casas, como estarán a vivir esta noite, non? Pois este ano seguro que cun bote de xelidro alcohólico na mesa, pero tamén encantados de poder por fin compartir cos seres queridos esta noite. Nos no Barbanza saímos á rúa para coñecer como vive a xente a noite boa. Na casa de meus pais, ca miña familia, cenamos na casa deles e nada, todos, bueno, non somos máis de 8, entonces... Como sempre, solemos ir a pasarlas á casa duns consós. Con os fillos e con a muller, claro. O Nadal preséntase que se a xente fai un pouco de caso, ten que ser caseiro. Eso non quere dicir que reduzcas nada, nin no menú, nin nos gastos, nin nada. Todos xuntos, a familia, como sempre. O que pasa é que somos solamente 3. Vamos ir á casa dunha irmán da miña muller. Con mi madre, mi hermana, mi cuñado e os niños. En familia, acompañados dos meus, cenando na casa todos xuntos, tomando unha botelliña de anís e comendo turrón e mazapán. Non mandan así os cánones. O bacalao, pero con verdura, non con coliflor, O bacalao con verdura, eso sempre. Vamos a tomar vieiras e vamos a tomar langostinos ou jambóns. Unha carne, un marisco, ameixas ou o que sea, e listo, turrón. Bueno, mis mariscos, si falta eso, na Navidad malo. Sempre hai vieiras, porque a miña irmán nos encantan, de feito sempre nos pelexamos por elas, e suele haber nécoras, a ver se este ano temos sorte. La cocinera es mi madre, yo voy de invitada. Pouco de carne, mas é marisco. É unha fruta, o turrón, é iso. O típico marisquiño é un pouquiño de tallada de carne ou de peixe para comer, non? Para meterlle ao corpo algo máis que dulces. Sí, bueno, do marisco en Galicia, todo o mundo nos queixamos de que en esa época está caro, pero bueno, sempre faz un pequeno esforzo, sí, sempre algo de marisco, pois os que temos familiares que andan ao mar, pois ao mellor os camaróns unha centola e despois, pois sempre xogas un pouco cunha carne. A mesa, con Papá Noel e cos veliños, todo eso a min encántame. Non temos sitio. Somos moitos na casa e non temos sitio de poñer decoración. A miña consagra pone mantelos moi bonitos, que fai ela, sí. Se gusta aos nenos, o arboliño, un pouco de neve nos cristales, unhas figuriñas, sí, todo o que poidas. Bueno, Xía, agora se che parece, comezamos a descubrir os mellores decorados, as mellores iluminacións de Nadal e de paso, pois, a ver que actividades hai, non, nos distintos concellos. Vale, Dani, pois se che parece comenzamos polo concello anfitrión, polo de Sanxenxo. Instaláronse case 500 elementos ao longo de todo o municipio. Conta con decorados especiais, como este que temos aquí en Nantes, nos puntos máis emblemáticos e de maior convivencia veciñal. Algúns deses elementos mesmo permiten interaccionar. Por exemplo, podemos sacar fotos a tipo fotocall. Así tipo selfie e tal. Bueno, non se poden queixar, por exemplo, aquí os veciños de Nantes porque lle puxeron a praza ben bonita. E ademais, a praza dos barcos de Sanxenxo, onde temos o set musical, tamén está espectacular este ano. Ali teñen un enorme libro luminoso, tamén ese cartel xigante que pon Bo Nadal e tamén todas as palmeiras ali adornadas, tamén coas luces cambiando de cor aí, cada minutiño andan aí brillando. Que bonito, digno de ver. En canto ás propostas que me comentabas, que vamos a vivir os próximos días deste Nadal, podemos destacar a xornada do 31 de decembro. Comezaremos coas badaladas de fin de ano, que se celebrarán ás 12 do mediodía na Praza de Pascual Veiga. Tamén ese día o chapuzón solidario na praia de Silgar para colaborar coa Fundación Aladina en apoio aos nenos con cancro. E a xornada rematará ás 8 da tarde cunha tirada de fogos de artificio. E de Sanxenxo marchamos ata Boiro. Ti que controlas por aquelas terras, Uxía, que podemos destacar? Eu, por ali, controlo todo, coñezo casi todo. Podo vos recomendar a Rúa Peonil, porque está totalmente engalanada para vivir todo alto estas festas. Ademais, na Praza da Boqueira da Negral instalaron unha árbore de grandes dimensións. E ademais ese acendido, verdade, Uxía, ali en Boiro foi moi especial, porque nel participaron os nenos da Asociación de Diabéticos de Anedia, o sea que foi un acto ben bonito, verdade? Sí, todas as actividades de Nadal en Boiro teñen unha componente solidaria, porque nesa praza que dicíamos da Boqueira da Negral,
está instalada unha carpa e aí para poder acceder hai que facer un donativo de alimentos para asistir a calquera espectáculo de Nadal que haxa e despois vais a repartir entre as familias máis necesitadas do municipio. Pois está moi ben esa iniciativa e ademais ali por Boiro xa pasou a palpador e o vindeiro día 29 vai desfilar polo centro da vila a Raíña das Neves. Ademais tamén hai música o 2 de xaneiro que vai actuar o grupo de Cuncas, por exemplo. E xa que falamos de música, que che parece se volvemos á Praza dos Barcos de Sanxenxo? Sí, porque xa pide paso o noso set musical onde está preparado o noso seguinte convidado, DJ Federato. ¿Qué te parece si volamos juntos? Dicen que fuera hay muchos problemas, pero se acaban si la música suena, así que vámonos de viaje. Yo le pongo alas a tu sueño pa' que despegues con el flow que traje, así que vuela, vuela, que llegó el ritmo nueva, cuela, cuela, y combinado con la vieja, vieja, te lo traigo puesto en bandeja pa' que lo baile y no me pongas quejas, así que vuela, vuela, que llegó el ritmo nueva, cuela, cuela, y combinado con la vieja, vieja, te lo traigo puesto en bandeja pa' que lo baile y no me pongas quejas. No hace falta maleta para ir en este viaje, olvida el pasaporte, que yo tengo el pasaje, siente el ritmo, verás que las piernas van solas, cabecea a toda hora, esto se descontrola, llega la noche y es sábado y ya se prepara, suena el Federato, eso no se compara, prende la radio full, lo meten en Spotify, lo buscan en el YouTube, ella sabe lo que hay es diversión, hay mucha satisfacción, es un viaje de emoción, lo que trae esta canción que se despegó y así que vuela, vuela, que llegó el ritmo nueva, cuela, cuela, y combinado con la vieja, vieja, te lo traemos puesto en bandeja pa' que lo baile y no me pongas quejas, así que vuela, vuela, que llegó el ritmo nueva, cuela, cuela, y combinado con la vieja, vieja, te lo traemos puesto en bandeja pa' que lo baile y no me pongas quejas, no. Esta noche ya sale pero sale fuerte, nada programado, todo hecho a la suerte, vence la fatiga, llama un par de amigas y siente mariposa dentro de la barriga, pero que no son de amor, son del ritmo y del calor, ella no se enamora, baila a cualquier hora y a todos los envidiosos y bobos ya se los devora, porque fuera hay muchos problemas, pero se acaban si la música suena, así que vámonos de viaje. Yo le pongo alas a tu sueño pa' que despegues con el flow que traje, así que vuela, vuela, que llegó el ritmo nueva, cuela, cuela, y combinado con la vieja, vieja, te lo traemos puesto en bandeja pa' que lo baile y no me pongas quejas, así que vuela, vuela, que llegó el ritmo nueva, cuela, cuela, y combinado con la vieja, vieja, te lo traemos puesto en bandeja pa' que lo baile y no. Ok, un poco de Federatón, tom, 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 tom. La casa que solo crea éxito, mamá. Pois aquí continuamos no especial de Noite Boa de Canal Rías Baixas. Imos agora ata un dos grandes reclamos da nosa contorna nestas festas de Nadal, unha iniciativa que xurdeu o ano pasado, pero que tivo tanto éxito que este ano volveron a repetir. Como non, estamos a falar da aldea de Nadal do Concello de Cambados, Uxía. Sí, a aldea que este ano ainda está máis fermosa que o pasado ano. Por ali están a pasar dúcias de persoas que, ademais de perderse entre as súas casiñas, fanse fotos ante o seu espectacular río. Como novidade, podemos dicir que este ano tamén ali en Feciñáns instalouse un posto de chocolate con churros. Pois moi bonita, me encanta. Maravilloso. A min estas cousas gustanme moito, A verdad que está moi chulo por rapaces pasear por aquí e que vexan a Navidade de outro punto de vista. La aldea guapísima, está guapísima. Pareceme precioso, pareceme que ten que haber ese ambiente navideño en todos los pueblos, en todas las ciudades, en todos los sitios. La iluminación y el decorado me parece muy bonito. Veo que Cambados está con mucho gusto. Está puesto muy bonito y me ha gustado mucho, me ha sorprendido, no lo había visto nunca, siempre en verano. Moi ben, está moi ben, a min gustoume moito, a verdad que sí, encantoume. Eu xa o vin vir outro día con o meu marido. Pues está precioso, me encanta porque es una decoración muy bonita. Nosotros vimos desde el norte de Lugo, de San Ciprián, también pasar los días y llegamos aquí y encontrámonos con esto muy bonito.
Este ainda é pequeno, pero a outra filla xa é máis grande e xa justo isto, cada vez justo máis, como a todos os rapaces. El año pasado pudimos venir por problemas de cierre perimetral y todo eso, y este año venimos y muy bien. La torre, porque siempre voy a ella y sobre todo con mi abuela cuando era pequeña. Y el molino me encanta, es súper bonito. Pois me gustan máis as casiñas, porque son moi bonitas e tamén o río, porque por el molino e porque cambia las cosas de color e parece una cascada. Y el molino me encanta, porque me parece el molino de la seca. Yo creo que la disfrutamos todos, los niños más, pobrecitos, que disfruten todo lo que puedan, pero los demás también. Para todos, los que son los niños, los mayores, los medianos, todos. Yo creo que todos. Para todos, eu penso que para todos. Non, porque non xa, bueno, xa sempre é Navidad para eles, pero pues maiores tamén necesitamos recordar a Navidad un pouquiño, ese ambiente navideño. Los mayores somos niños 2 veces, así que aprovechamos de pasar un rato aquí. Os pais pasan ben, que a veces dicen que non, realmente pasan ben. Nosotros también disfrutamos también, al final, creas que no, las luces siempre llaman mucho a los niños y a los mayores, pues gracias a ellos también disfrutamos un poco más de las navidades y todo. É verdad que sí, que está ben, que por lo menos estar así quentiño e darlle un poquinho de sabor á vida, tamén está ben, sí. La idea era esa, que sabía que estaba Miguel con los churros y el chocolate, y igual vamos. Sí, hai que facer gasto no pueblo para que o pueblo vaya por riba e os churros sempre acompañan ben. Mil vueltas sobre la almohada, me pongo el mundo al revés. ¿Por qué será que siempre falla? Las ganas de hacerlo bien, ya sé, tal vez me pierda de vista. No quieras saber por qué, cambiar el swing, bailar sin medida, hasta que duelan los pies. Quizás el mundo sea humano y tenga previsto abrir con la indulgencia a desmano, que poco se puede pedir. ¿Qué hacer si siempre encuentro a lo lejos motivos para seguir? ¿Qué hacer si no me dan los consejos? Si te preguntan, dile a los demás que fui un cometa errante, una luz que se perdió buscando el norte. Tengo la impresión que mi vida cambiará mejor mañana, mejor sin más, mejor mañana, mejor sin más. 500 gramos de nicotina pegados en el pulmón, cientos de litros de cafeína acelerando el motor. ¿Qué hacer si no sé quedarme quieta, sentadita en mi sillón? Mejor soñar, perder la cabeza. Si te preguntan, dile a los demás que fui un cometa errante, una luz que se perdió buscando el norte. Tengo la impresión que mi vida cambiará mejor mañana, mejor sin más, mejor mañana, mejor sin más. Bailar, cambiar, sentir el swing, creer que todo cambiará, y así me siento más feliz. Da igual, lo tengo que intentar, cada nota me hace sonreír.
Aí está, que maravilla o noso set musical nesta noite boa, a música que continuará ao longo deste programa, pero agora, Uxía, se te parece, imos ata Noia, porque non sei que opinas ti, pero eu creo que un dos concellos de toda a volta que máis bonito está este ano. Porque Noia neste Nadal coidaron ata o máis mínimo detalle. As principais rúas e prazas están totalmente engalanadas e cheas de luz, o que axuda aínda a dar un maior realce a unha vila que xa de por si é fermosísima. Que vamos contar os de Noia, que teñen unha vila preciosa. Unha vila preciosísima. E ademais deste novo iluminado que vos comentaba que hai na Casa Consistorial e tamén na Alameda, pois dá gusto tamén percorrer estes días pois as rúas principais do casco antigo, zonas como a Praza do Tapal, a da Constitución ou a zona do Curro e o Cantón. Bueno, e en canto a actividades para estes días, teatro, música, cine, bueno, hai de todo un pouco. Salientamos, por exemplo, os cantos de Nadal na rúa que organizan polo día 31 ás 12:30 da mañá, que van percorrer todo ese casco histórico. Tamén a exposición Puntada a Puntada de Ana Blanco na Casa da Cultura Áviles de Taramancos. O Concello xa houve, por certo, non ao longo de todas estas últimas semanas moitas outras actividades, pero bueno, un programa moi completísimo que Noia xa se adiantaron ao Nadal e xa arrancou a comezos do mes de decembro. Deixamos a costa porque terra adentro tamén hai moito que ver. Marchamos ata o Concello de Moraña. Sí, porque esta localidade, por suposto, tamén decorou para este Nadal as súas rúas e prazas. Un dos puntos a destacar é o da Carballeira de Santa Lucía. Este espazo converteuse nunha fermosa aldea de Nadal que gusta tanto a pequenos como a maiores. Do programa de Nadal, que aínda temos por diante, destaca un escape room para a rapazada que se celebrará o vindeiro día 28. Ao día seguinte haberá un contacontos no multiusos e o día 30 tamén no multiusos un espectáculo de maxia a cargo do Mago Teto. Si, agora que tamén falas do multiusos, ali teñen o espectacular Belén feito pola Asociación de Mulleres Rurais O Menir, no que, bueno, se fai unha réplica, non, das distintas parroquias que compoñen o Concello de Moraña, así que, xa ves, sobran os motivos para ir a Moraña tamén no Nadal. E agora facemos a nosa primeira pausa da noite. Queden connosco porque só durante a publicidade poderán vostedes ver os saúdos e felicitacións de Nadal dos alcaldes e alcaldesas da nosa contorna. E a volta estaremos no Belén de Valga disfrutando de algún dos espectáculos de Nadal de Rianxo ou de compras por Vilagarcía e Pontevedra. Non marchen porque estamos de volta de seguida. Seguimos. Era Rodolfo un reno que che tiña o nariz coma o sol por vermello e cun brillo singular. Todos los demais renos del se rían sen parar e o noso amiguiño non paraba de chorar. Pero o Nadal chegou e Papá Noel baixou e a Rodolfo dixo sí pola cor do seu nariz. Tirando do trineo foi Rodolfo o mellor e dende aquel momento toda burla rematou. Tiña o nariz coma o sol por vermello e cun brillo singular. Todos los demais renos del se rían sen parar e o noso amiguiño non paraba de chorar. Pero o Nadal chegou e Papá Noel vai
que dende aquel momento toda burla rematou, toda burla rematou. Pois aí estaba espectacular Tamara Pérez, que dentro duns minutos volverá a estar por aquí. Nos continuamos no especial Noite Boa aquí en Canal Rías Baixas, tamén en streaming no noso Facebook e no noso YouTube. Xía. E compartindo tamén con todos vostedes no cancelo Noite Boa CRB, onde nos poden facer chegar pois calquera mensaxe ou felicitación de Nadal. Bueno, pois continuamos nesta maravilla de praza aquí na parroquia de Nantes, no concello de Sanxenxo, pero agora viaxamos ata o concello de Meis, onde hai un protagonista indiscutible nas festas do Nadal. Por suposto, falo do Galo do Curral. Seguramente moitos dos espectadores que nos estean a ver dende Meis estean a esta hora a rillar un deses exemplares que ademais crían con tanto mimo. Pois seguro que sí, pero hai que dicir que en Meis o Nadal vai moito máis aló do Galo de Curral. O Concello organizou un sinfín de actividades para celebrar estas datas, como a visita de Papá Noel, teatro ou tamén un tren de Nadal que percorreu o municipio coincidindo co día da feira. Estamos dando unha volta polo pobo para velo co tren. Moi bonito. A verdad que estuve un ano pasado, pero ahora miro moito mellor aínda. Ben, están se portando todos moi ben, espero que siga así. Hoxe os nenos e as nenas de Meis empezaron a ludoteca Ludomeis Nadal 2021-2022 que están, bueno, os nenos están contentísimos con este primeiro día. Xa deron unha volta no tren turístico, xa saudaron a Papá Noel e agora en un ratiño vai a ir Papá Noel a saudalos mentres merendan, co cual, bueno, pues está sendo unha mañán de moito movimento e que lle está gustando moito a xente. Ademais dos nenos da ludoteca, moitísimos nenos do pobo que veñen a ver a Papá Noel, que obviamente para todos os nenos, e que veñen a pasear no tren, e ademais xente maior que lles está gustando moito a iniciativa. O tren fai unha pequena ruta, vai por aquí polo centro de Mosteiro, vai pola saleta, pola parte exterior da saleta, e lles está gustando moitísimo. O Galo de Curral é moito galo de Curral, é moito galo. O primeiro mes damoslle un pouquiño de peso para arrancalos e logo xa millo, fabada, cereales e moito polo prado. Andan soltos seguido. E logo tamén pois de patata cocida, verdura. Ao primeiro dámoslle un pouquiño pienso, porque os galos teñen que salir. Durante un mes ou así, dámoslle un pouquiño pienso. Despois xa van con maíz, verdura, o que pican pola horta, porque andan soltos pola horta adiante, cebada, trigo, todos perquémonos na casa, pan, patatas, de todo. Eles comen de todo pola ir adiante. Isto non ten nada de químicas nin de nada, todo é natural. Todo é natural. Corren moitísimo, por eso teñen a carne tan dura. Home, cada un fai na súa maneira. Está bo de calquera maneira que o fagas. De calquera maneira. Está moi bo estofado, está moi bo a forno. De calquera maneira. Isto casi se come sin preparar. Casi se come crudo. Da maneira tradicional. Eu chamo a receta da avoa, porque ponse un adobo ben feito no día anterior, con allo, perexel e un pouquiño de coñac, e o día seguinte dórase e logo pois condimentase con un pouquiño de pimentón dulce, picante, orégano, tomillo, e unha vez que este cocido, medio cocido, sacámolo, poñémolo nunha fuente do forno con un chorriño de coñac e o forno. Está riquísimo. E de Meis marchamos ata o municipio veciño de Cambados, porque na vila do Albariño hai moito máis que ver máis alá daquela aldea de Nadal.
Pois si, Dani, porque como sempre en Cambados a decoración de Nadal é espectacular. Ali saben sacarlle moito partido á fermosura do seu patrimonio. Entre outros puntos, destacamos os mellor iluminados, que son a Praza do Concello, onde por primeira vez adornaron o piñeiro natural que preside este espazo. Sí, un árbore que ten uns 40 metros de altura, e debaixo puxeron un adorno xigante. Tamén está preciosa a Praza da Xuventude ou a Rúa Real, por exemplo. Hai moito que ver por Cambados. En canto a propostas, destacamos as atraccións e a pista de xeo que puxeron no Parque de Torrado, que vai estar disponible tanto esa pista como o conxunto das atraccións ata o día 8 de xaneiro, e tamén un concerto da banda de música de Castrelo este día 26, outra opción, por exemplo, as badaladas do día 31 no Concello, ou a visita, como non, do Apalpador e os Reis Magos. E agora marchamos cara ao Barbanza, a túa terra, Uxía, que te parece se miramos, por exemplo, como está de bonita a cidade de Ribeira. Un lugar ideal para pasar estas datas, para disfrutar estes días de Nadal. Na Praza do Concello, por exemplo, teñen instalada unha bola xigante de 9 metros de altura e multitude de cortinas de luces por todo o perímetro. Hai tamén 4 pórticos luminosos nas entradas da Rúa de Galicia e na Rosalía de Castro. Miden 12 metros de alto. Con bello vento. Sí, en total unhas 60.000 bombillas LED. Bueno, non son 11 millóns, pero bueno, non está mal. Non está nada mal. Bueno, hai outros moitos puntos tamén iluminados por todo o Concello, tamén nas parroquias, e tamén, por suposto, moitas propostas. Creo que un medio cento de propostas teñen por aí argalladas, non? Pois sí, mira, por toda a vila están instalados puntos de recollida de soños, que se complementan tamén cun poboado de Nadal, onde os nenos poden entregar as súas cartas ao Apalpador, a Papá Noel ou aos Reis Magos. No auditorio tamén se celebran espectáculos infantís cada tarde ás 7, monicroques, maxia, humor, de todo. E tamén hai hinchables e obradoiros, non só no casco, en Santa Uxía, senón en todas as parroquias con Nadal Pelegrín. Pois aí están esas propostas que nos chegan do Barbanza. Mira, o que Uxía foi falar antes do galo de Curral de Meis, e xa me entrou unha fame que xa non che digo, e bueno, xa esta xentiña que temos aquí sentada, non che digo a fame que ten. Pois mira, Dani, para fame, a que vos vai entrar agora, porque estivemos na Praza de Abastos de Pontevedra comprando o mellorciño para a cea desta noite. Mira, mira que cousas máis ricas atopamos. Pois a xente agora neste momento o que demanda é a centoliña, a vieira, tamén ten moito éxito, e a cigala. Pois o máis popular é a centola e o camarón. E a cigala tamén. Eu creo que o marisco estrella normalmente sempre é a centola. A centola estáse moi boa. A centola, o camarón, a cigala. Xa miras, aquí está todo viviño e todo bo. Hai un poquito de todo e que se anime e que compren tanto pescado como marisco. Comprei un centolo, ten boa pinta, parece que está bo, xa o probaremos a ver como vai. Poñeremos un pouco de marisco e un pouco de pescado, bueno, entre os 2 días, non sei que día poñer, é un pouco de cordero, xa está. Pois unhas vieiras, un salpicón de boi e unhas gambas a la plancha. Encarguei, estou encargando, porque a mí non me gusta congelado. Entonces veño o día de Nochebuena e collo e preparo. Home, eu recomendo sempre, por exemplo, que poñan camarón, porque é un marisco que se fai un pouco caro, pero anda moitísimo. De feito, 1 kilo, pois 6-7 personas perfectamente de outro marisco, para 6-7 personas fanche falta 2, cerca de 3. É como espera de todo, que me leven de todo. Todo está sale che ben. Comprando escollidiño e seleccionado, a calidade é moi boa ahora nesta temporada. Está todo maravilloso, a verdad, porque mira, incluso o boi está saindo buenísimo, a centola está espectacular, e bueno, camarón que che digo, de lo que ver por, se miras, viviño precioso, todo o que temos todo é bo, A ver, bo de calidad está todo, porque a centola está petada, que é boa, e a nécora igual. Mellor, centola, cigala, nécora, vieira, o boi vai un pouquiño a menos xa non salen tan cheos, pero o mexillón buenísimo, de ameixa buenísima, o resto é a mellor temporada e o inverno. Ahora mismo está moi boa tamén a ameixa, está moi gordiña, a ameixa babosa, está un precio este ano moi ben, outros anos tiña estado moito máis cara.
E despois, por exemplo, algún peixiño mismo forno, algo guisado que tamén está moi bon, borrape, unha boa merluza, coruxo, rodaballo, linguado. Os precios van subindo, non están tan caros como outros anos, aunque a xente di que sí, non, para nada. Pois a centola está aproximadamente 8 ou 9 euros máis barata que o ano pasado. Bacalao na miña casa non se come ahora, os fillos non queren bacalao, antes sí. Antes tomaban bacalao meus pais e meus irmáns, pero ahora non. Normalmente nos comemos o bacalao o día de noche van a noite, e despois un pouco de marisco, langostinos ou unhas cigariñas pequenas. O bacalao na Nochebuena é algo de marisco. Que se deixen caer por aquí pola plaza, que hai moi bo e que se animen, que estamos en festas. Pois aí estaban eses produtos de calidade do mercado de Pontevedra para organizar unha velada ben especial. E falando de veladas especiais, a que montaron no colexo de Vilaxoán, en Vilagarcía, os nenos foron vestidos de gala ao cole e fixeron un simulacro de badaladas no patio. E incluso cantaron panxoliñas e ata tomaron o chocolate con churros. E que ali en Vilaxoán sí que saben como dar a benvida por todo alto ao Nadal. Primero tomamos las campanadas, pues estamos celebrando el Año Nuevo. Estamos celebrando el fin de año adelantado. Comendo 12 gusanitos dunha bolsiña. Comer las uvas, pero serían gusanitos. E abajo cuando tocaban las campanadas. Comimos gusanitos, 12 gusanitos. El fin de año solo que no es fin de año. Tomamos las campanadas, después cantamos y ahora estamos tomando chocolate con churros. E fomos cantando cada curso unha canción en distintos idiomas. En francés, en catalán, en español, en galego, etc. Después estuvimos cantando y ahora estamos tomando chocolate con churros. Cada curso cantamos unha canción e comimos 12 gusanitos para celebrar o Ano Novo. Y luego vinimos aquí a comer los churros con chocolate. Está rico, solo que a mí ya se me acabó. A los padres les mandaron que teníamos que ir de gala para hacer como cuando vamos en el fin de año. Elegantes porque teníamos que celebrar algo importante para este año. Porque había que venir de gala. La mayoría viene con camisa, unos vaqueros y así. Porque é un día de gala. É fin de ano e a xente, como di o meu compañeiro, ven de gala, ven guapa. Levamos 2 anos moi duros para os rapaces sin ningunha actividade conxunta, nin excursións, nin nada. Entonces queríamos demostrarlle aos adultos que os nenos a veces fan as cousas bastante mellor que os adultos. Entonces, como se pudo ver, se respetaron os grupos burbullas, se puxeron as mascarillas en todo momento, non se correu ningún resgo. Os nenos fixeron algo distinto, viñeron todos guapos, que lles encanta tamén, romper un pouco a rutina do cole e do todo curso, e nos pareceu un ben colofón de fin de trimestre.
que no puedo mentirte, porque te quiero hasta el alma. Echo de menos tus manos y tus caricias al alba, cuando me estrechas entre tus brazos y me adivinas los sueños. Sé que no puedo quererte más, porque es amor lo que siento. Haz lo que quieras de mí, pues en tus manos confío. Por ti yo salto al vacío, seguro me hace sentir, porque yo sé que este amor es cada día más grande. Por eso sigo adelante y sé que sin ti, de amor no soy nada. Aunque no sea del sur, yo quiero regalarte mi mejor sonrisa, cantarte una canción directa al corazón que despierte tu risa. Aunque no sea del sur, yo quiero que tú cantes todas mis canciones, para que al despertar te pueda dibujar todas mis ilusiones. No me digas que no sientes lo mismo que siento yo, porque sé que tú no puedes vivir sin mi amor. Haz lo que quieras de mí, pues en tus manos confío. Por ti yo salto al vacío, seguro me hace sentir, porque yo sé que este amor es cada día más grande. Por eso sigo adelante y sé que sin ti, mi amor, no soy nada. Aunque no sea del sur, yo quiero regalarte mi mejor sonrisa, cantarte una canción directa al corazón que despierte tu risa. Aunque no sea del sur, yo quiero que tú cantes todas mis canciones, para que al despertar te pueda dibujar todas mis ilusiones. Porque yo quiero que tú bailes como ayer, porque yo quiero que tú vayas a enloquecer. Desde Sevilla hasta Santiago y al volver te seguiré cantando. Porque yo quiero que tú bailes como ayer, porque yo quiero que tú vayas a enloquecer. Desde Sevilla hasta Santiago y al volver te seguiré cantando. Aunque no sea del sur, yo quiero que tú cantes todas mis canciones, para que al despertar te pueda dibujar todas mis ilusiones. Aunque no sea del sur, yo quiero regalarte mi mejor sonrisa, cantarte una canción directa al corazón que despierte tu risa. Aunque no sea del sur, yo quiero que tú cantes todas mis canciones, para que al despertar te pueda dibujar todas mis ilusiones. Sé que no puedo mentirte, porque te quiero hasta el alma. E continuamos no especial de Noite Boa de Canal Rías Baixas e marchamos agora ao concello de Vilanova de Arousa. Pois ali no Xardín Umbrío teñen instalada unha completa aldea de Nadal con elementos do máis variado. Ademais das casiñas típicas, este poboado ten elementos sorprendentes como as reproducións dun hidroavión ou o típico bus inglés vermello. Este ano chega cunha novidade, incorporouse tamén unha nova atracción. Trátase dun barco pirata que, polo que eu sei, está gustando moitísimo a rapazada. Tamén está ben bonita a estación marítima, onde puxeron unha fermosa árbore de Nadal. E tamén, por suposto, moitas actividades dentro do Nadal Cultural que organiza o Concello. Día 26 está previsto o Festival Infantil con hinchables e xogos, vai ser no multiuso, e tamén o concerto de Manso e Amigos. E despois, o día 2 de xaneiro, espectáculo do Mago Teto, despois a visita dos Reis Magos, e xa pechando o programa o Festival da Escola de Artes Calibeiras, que vai ser o 9 de xaneiro. E agora cruzamos a ría e facemos parada en Rianxo, Xía. Pois ali todo o concello brilla este Nadal con luz propia, porque todas as parroquias están perfectamente iluminadas para vivir estas festas. E, por suposto, tamén os lugares máis emblemáticos da localidade locen dun xeito especial. Por exemplo, o Campo da Riba, a Alameda, a Capela da Guadalupe ou a contorna da Igrexa de Santa Columba. Si, tamén moitas propostas de lecer. Por exemplo, temos o día 26 pola tarde o concerto de Nadal da Escola de Música da Vila. O día 29 tamén organizaron un concerto infantil tecendo soños coa soprano Esperanza Mara e o pianista Alfredo Susavila.
Esas son algunhas das propostas que nos chegan dende o Concello de Rianxo, pero na vila de Castelao xa hai tempo que comezaron hoxe a festexalo nada. Sí, e nós tivemos ocasión de disfrutar de algunha delas, por exemplo, un festival de clowns e tamén o espectáculo Apalpadoriños, no que tivemos ocasión de falar co polifacético Nelson Quinteiro. Subeu pola rampa. Meterse nun globo e salir. E Alba tería medo de que explotara o globo. Como eu sou moi pequena e o globo moi grande, pois impacta moito. Tens que entrenar con colegas, porque se non o fas con colegas podes quedar dentro atrapada, entón é un problema. Pero se tes colegas ao lado e unhas tesoiras, podes practicar todas as veces que queiras. O público fantástico, a vila é fermosa e a verdade é que é un gusto vir por aquí. Temos despois un grupo de rock infantil para os máis pequenos, porque sabemos que unha vez que empezan a festa, pois teñen pila e pila xa para rato. Queríamos facer un pouco de festa para os máis pequenos, que son os que levan estes 2 anos sufrindo na pandemia, máis que nada, que empezan as navidades, pois que noten ese comezo e arranque festivo destas festas tan entrañables, vamos. Pois é o espectáculo Apalpadoriños, que ven a ser algo así como un musical de Nadal, pero basado na figura do apalpador e da apalpadora do Courel. E nós vimos a ser como eses trasnos domésticos da tradición galega que na noite de Nadal axudamos ao apalpador a repartir os agasallos, porque el é moi grande, pero poder non pode. Entón, os trasnos axudan ao apalpador a percorrer toda Galicia. Temos cancións, temos coreografías, temos músicos, jaiteiros, verdade, jaiteiros? E temos tamén moita maxia, verdad? Porque isto vai ser un Nadal, Nadal, máxico Nadal. Que a xente acuda ao comercio local, que o siga apoiando, que compre e merque en Rianxo, que é un pouco o obxectivo de toda esta movilización, todas estas actividades, iluminación e todo o que se poida organizar, a ludoteca para a xente que vai a comprar, todas son medidas que buscan favorecer precisamente iso. Porque a veces me cuesta tanto decirte que no, porque me apuntan tus ojos y soy un tímido, porque en medio de tanta guerra puesto en el amor cuesta esquivar las balas pero sigo nítido. Nítido, nítido, aunque sea tímido, pero yo sigo nítido, nítido, nítido. Me cuesta creer en el amor, pero yo sigo nítido. Soporté 1000 engaños con el pasar de los años, amigos, hermanos que ahora son extraños. Soporté el peso de la sociedad, soporté que por ser distinto me golpearan sin piedad. Soporté y soporto ser discriminado por mi acento. Aprendí a autocontrolarme para no volverme violento. No supe aprovechar cuando tuve mi momento. Quise correr y debería ir más lento. Perdí par de trenes que lo mismo no vuelven a pasar. Si crees llamarlo miedo, yo lo llamo esperar. Que es fácil subirse a la moda con tal de llegar, pero el precio es muy caro y no lo quiero pagar. Estoy enchufado, muchos me quieren desenchufar. Estoy prendido y aguanto que me quieran apagar. Mi alma grita y mi conciencia la quiere callar. Mi mente es un vaso de agua y no me quiero ahogar. Porque a veces me cuesta tanto decirte que no, porque me apuntan tus ojos y soy un tímido, porque en medio de tanta guerra puesto en el amor cuesta esquivar las balas pero sigo nítido. Nítido, nítido,
aunque sea tímido, pero yo sigo nítido, nítido, nítido. Me cuesta creer en el amor, pero yo sigo nítido. Yo sigo nítido, pero yo sigo nítido. Yo sigo nítido, nítido. Soporté y soporto que muchos me quieran meter un dedito en el orto. Soporto que por delante me traten de usted, pero cuando me doy la vuelta me apuñalan otra vez. Sigo aguantando el estallido, sabiendo que lo comido siempre es por lo servido. A veces cohibido, a veces me da morbo lo prohibido. De ser políticamente correcto a veces me olvido. Y es obvio que el que algo quiere algo le cuesta. La ola es demasiado grande y solo ven la cresta, por eso mucha gente apesta. Se cree en Holanda, yo soy Andrés Iniesta, arrancando el juego, que nadie se quede afuera. No van a apagar el fuego, dentro mío hay una hoguera. Soy un loco asistemático, poco problemático. Si me pongo sincero, me tachan de antipático. En la foto siempre fuera de foco. Muchos piensan que no valgo, otros piensan que estoy loco. Y a pesar de las cosas que soporto y que soporté, sigo nítido, por eso lo digo otra vez. Nítido, nítido, aunque sea tímido, pero yo sigo nítido, nítido, nítido. Me cuesta creer en el amor, pero yo sigo nítido. Yo sigo nítido, pero yo sigo nítido. Yo sigo nítido, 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 aunque sea tímido, pero yo sigo nítido, nítido, nítido. Me cuesta creer en el amor, pero yo sigo nítido. Yo sigo nítido, pero yo sigo nítido. Yo sigo nítido, nítido. Pois agora recibimos aquí no especial Noite Boa de Canal Rías Baixas a unha estrela de Nadal que brilla con luz propia todos os días do ano. Patricia Fernández Santana, que tal? Como estás? Boas noites, bo Nadal. Bo Nadal, moitísimas grazas por esa presentación, así da gusto. Unha máis da familia de Canal Rías Baixas, claro que Pois sí, sí. a verdade que sí. Encantada de estar aquí, moitas grazas pola invitación e nada. E a ti por vir, claro que sí. Compartir este momento con vos, todos desexamos xa, así que... Gracias, Patri. Non fai falta presentación porque todos vostedes xa coñecen a Patri, comunicadora, presentadora, en definitiva, unha muller polifacética que non para. Queremos saber como che vai a vida, Patri. Pois a verdade é que vaime ben, non me podo queixar, estou facendo cousas moi bonitiñas, estou volvendo aos orixes do xornalismo, facendo moitas entrevistas por aí, conocendo moita xente, facendo cousas moi chuliñas con Rubén Ríos tamén, presentando moitas galas. A verdade é que últimamente saíronme moitísimas galas para presentar algo que me encanta, porque iso significa visitar moitísimas parroquias de toda Galicia, conocer moitísima xente e disfrutando moito da miña profesión, que é algo que me gusta moito. Teño sorte, a verdade, non me queixo. Contanos máis algo desa volta aos orixes do xornalismo, eses proxectos nos que estás traballando. Pois a verdade é que, bueno, estive durante 3 anos presentando Luar, encantada da vida, e agora, pois, fixen un cambio totalmente de, pois eso, de escenario, nunca mellor dito. Estou, pois, volvendo eso, a sair á rúa, a entrevistar xente, a coñecer moitos lugares de Galicia, moitas historias agochadas, xente que vive no rural, xente moi interesante. E a verdade é que estou moi contenta e volvín a estudiar, porque son un pouco inquieto. Entonces, eso de estar todo o día na casa, para mí non está feito. Entonces, pues nada, aproveitando o tempo, eu non sei parar quieto. Bueno, decías que moitísimas galas hoxe nesta Noite Boa, aquí tamén na gala de Canal Rías Baixas. Eu que vou ser o galloso do futuro, estou encantadísimo de que estés aquí con nós. Mira, xa eu estaba pensando, eu creo que a xente toda que está por aquí xa estaba mirando, porque entre o traxe que me traes que veño elegantísimo, e ti tamén, bueno, Uxía, estamos todos de maravilla. Todos que dá gusto vernos, estamos para presentar as badaladas do ano que ven. Pois así, facemos chamamento, a ver se hai badaladas ou no que de. Mira, ti, agora que falas así de cousas do Nadal, es unha muller desas as que lle gustan estas festas, ou é dese tipo de xente que di, Nadal que pase rápido, mellor? Non, a min gustame moito, pero casi
o sea, vos diría que me gusta máis todo o previo das datas fixas, das datas clave de Nadal. Encántame como se poñen as rúas fermosas, o lucerío, como isto que temos aquí, claro. A decoración toda, é algo que me encanta, ir pola rúa, todo está bonito, a xente mercando por aí, Ledicia, e logo disfruto moitísimo da Noiteboa, porque dende sempre, eu sempre pasei en familia na miña aldea en Paradiña. Nunca saín de noite na Noiteboa, sempre estamos, ainda que seamos pouquiños, disfrutando moito, a verdade é que me gusta moito. Sí que é certo que o fin de ano é así como unha noite de morriña, non? Non sei se vos pasa a vos, é como noite feliz, pero ao mesmo tempo tamén é unha mestura de sentimentos, porque como que dá pena, non? E un poquinho tamén diferente a Noiteboa, non? Xa é familiar, pero despois tamén un poquinho de festa, non? Claro, despois hai que salir botar un baile, porque tamén de cando en vez hai que engalanarse, hai que poñelo brilli, e hai que festexar, bueno, tamén cos amigos, que non está mal. Claro. Bueno, decías que é unha persoa moi familiar, sabémolo ben, que te gusta estar rodeado sempre dos teus amigos, tamén da túa familia, por suposto. A ver, como é na casa do Santana unha Noiteboa? Que non pode faltar na Noiteboa de Patri Santana? Pois na Noiteboa de Patri Santana non pode faltar, por suposto, unha mesa engalanada, porque xa me encargo eu, porque digo, mira, un día, poñelo mantel, adornar todo. Volvemos a esas tradicións de poñelo mítico xorsei. Sí que é certo que os mercamos fai moitos anos un xorsei deste con luces e con redes. Sí que estiveron moi de moda, sí, volven, non? Saíron nos tambos, que os xorseis teñen como 8 anos e dixen, pois hasta que se acaben, habémolos poñer. E nada, disfrutar moitísimo todo en familia. Unha boa cea, claro que sí, non pode faltar marisco noso. Además, co das Rías Baixas, casualmente, non? Que xa era unha tradición da miña avoa, polvo cocido, nós sempre temos para cear, a máis de todo, marisco, todo que se pode ter, sempre hai un polvo así. Non hai bacallau, hai polvo. Non, nós somos de polvo cocido, sí. Mírate. Son así costumes que nos deixaron os avós e nós perseguimos, porque a verdade que está moi bo. Podemos comer todos os días, porque non cealo en Noiteboa tamén. Pois ademais do polvo e tamén deses xerseis tan duradeiros, non sei se hai algunha outra tradición que non pode faltar na vosa casa nesta Noiteboa. Pois a verdade é que eu veño dunha familia moi festeira, que lle vou facer, tive a mala sorte de nacer nunha familia moi festeira, e sí que é certo que, aínda que a xente se vai retirando, nunca falta un pouco de música. Ademais teño a sorte, bueno, eu toco a pandeireta, teño un primo que toca a gaita, teño primos pequenos que tocan o tambor, meu pai quere tocar o bombo, está aí en proceso, entonces sempre montamos así como unha mini foliada ali, disfrutamos moito música, un par de cancións e logo pois... Pero a ver, panxoliñas ou lle metedes aí reggaetón con gaita? Non, a ver, panxoliñas hai que cantar algunha cántase, as típicas. Claro. Pero nós somos máis de cancións de foliada, que son as que nos saen no repertorio, son das que votamos máis. Bueno, unha vez pasada a Noiteboa, miramos xa cara ao 2022, que desexo se pides ao ano que ven, Patri? A ver, este igual soa un pouco tópico, pero é que eu penso que en ano de pandemia o único que se pode pedir é saúde, é normalidade. A ver, a normalidade como a coñecíamos ata agora igual non volve, pero algo máis, un pasiño máis, sí se pode pedir, pero sobre todo saúde, porque está claro que nos demostrou que sin saúde dá igual que teñas traballo, que non teñas, que estés casado, que non, que sen saúde non facemos nada, así que pedir eso e o resto, pois que vaya vindo. Mira, o tema este dos desexos de ano novo e tal é un tema que sempre dá moito xogo. Nós estivemos investigando por aí polas rúas, preguntándolle á xente cales eran os seus desexos para o 2022 e, bueno, ata nos atopamos cun home que quere máis pelo o ano que ven, así que supoño que o seu desexo será unha viaxe a Turquía. Bueno, propósitos para este 2022, pues trabajar, que eso es lo importante, y bueno, y luego también hacer un poco más de deporte también. Todos los años tengo los mismos propósitos, porque como nunca los consigo, este año es empezar en el gimnasio, el día 1, dejar de fumar y a ver si ponemos pelo, tío. Apuntarme en el ciclo de peluquería y ya, es que es mi sueño. Y estuve mirando para poner pelo, tío, ahora ya se animó un colega, vino con el pelo de allá de Turquía, vino de puta madre y estoy a ver si me animo. Pero es mejor, por lo que me dijo, que es mejor empezar antes de que la cosa vaya más, para que sea más natural y menos traumático. Propósito, bueno, en general lo que se pide siempre, salud, suerte y un poco todo para los familiares, para los amigos. Y después tirando por otro lado, pues que nos toque la lotería, eso siempre además. Pues trabajo lo primero y salud, claro. Bueno, los propósitos ahora mismo en el caso mío es renovar la orquesta, porque soy cantante y soy bailarín de aquí en la Orquesta de Galicia. Y no, tengo empezado a empezar una orquesta para dentro de 2 meses, que es una temporada de verano.
Bueno, pues hombre, sí que me gustaría viajar más, pero claro, ahora con tiempos COVID está un poco más complicado, pero sí que me gustaría viajar y conocer nuevos sitios, por supuesto. Pues vivo en Milán y voy a cambiar de casa, que ya es un éxito porque está muy complicada la cosa. Entonces, aparte de eso, seguir con lo de siempre, vida sana, no fumo desde hace 2 años, yoga. Dejar de fumar, pero no lo tengo muy claro aún. Impulsar mi canal y viajar durante toda España haciendo videos, tutoriales para que la gente un poco siga mis pasos y bueno. Bueno, en general los fui cumpliendo, la verdad, los fui cumpliendo, que mis objetivos eran estudiar y trabajar y seguir formándome y bueno, eso sí que lo fui cumpliendo en general. Intenté dejar de fumar, conseguí intentarlo, que no lo había intentado hasta el momento, y fui un par de días al gimnasio. Casarme con mi mujer a día de hoy, que se cumplió porque ya se había retrasado 1 año, hacer el viaje de novios, claramente, que el Madrid ganase la Liga y la ganó. Viajar, estudiar más y ya. Pues encontrar trabajo. O sea, que estaba en el paro y encontré trabajo en el 21. A ver, yo trabajo para una empresa y me gustaría mañana, o sea, estoy estudiando otras cosas para poder tener mi propia actividad y poder trabajar como autónoma. Bueno, o sea, no, a ver, para 2022 esperemos que vaya poco a poco pasando todo esto, que bueno, que ya queremos, bueno, que ya se acabe un poco la pandemia, pero bueno, a ver si va mejorando un poco la cosa, ¿no? Pues seguramente sí, seguramente nos traiga alguna sorpresita, porque creo que también es lo que pide la gente, ¿no? Ya, si no, ya nos aburrimos de ver el coronavirus en la tele, el volcán ya no le hacemos caso. No sé, la verdad, pero igual otro virus o cualquier cosa. Pues la pandemia nos va a costar salir, tal y como vamos. Pero no sé, esperemos que nos depare algo más positivo, por lo menos. No, bueno, esperemos que no. Esperemos que no, la verdad es que La Palma y varias catástrofes como el COVID, pero bueno, esperemos que el año 2022 que venga bastante mejor. Bueno, optimismo siempre hay que ser un poco optimista y ir tirando poco a poco. Pois nada, que aquí continuamos no especial Noite Boa de Canal Rías Baixas coa visita sorpresa de Pati Santana, unha muller que di que adora o Nadal, pero imos poñela agora a proba a ver se sabe tanto do Nadal como ela de. Veña, imos xogar un pouco con ela. Pero non sabía que había exame, Aquí hai que chegar a Rías Baixas, hai que pasar o exame, senón non pode ser. Viña, vamos coa primeira pregunta. A zorra de Papá Noel, que xa empezamos ben, ten 9 renos. Un dos 4 nomes que che vou dicir agora non é un reno de Papá Noel. A. Rudolf. B. Donner. C. Pfizer. D. Prancer. A ver, esta faciliña para ir empezando. Home, espero que Pfizer. Pois sí, efectivamente, resposta correcta. Aplauso aí para Patri, claro que sí. Moi ben. Imos coa segunda pregunta. Isto vai collendo dificultade, isto cada vez vai a máis, vai a máis. Me miras moi intenso, darme medo. Onde é tradición limpar todo de arriba para baixo na noite do 31 de decembro para recibir o ano novo? Algo que nos viría ben, eu creo que a todos nas nosas casas. A. No Xapón. B. Facíano as monxas do convento de Santa Clara en Pontevedra. C. No Reino Unido. Ou D. A ninguén se lle ocorre limpar a casa o día de fin de ano. Eu supoño que as casas estarán limpas o resto do ano, digo, é que non deixarán Bueno, hai moita alfombra por aí que sacudir, A ver, habría que levantar moita alfombra. A ver, eu que sei, se botas sentido común o día de fin de ano que tes un lío que tes que comprar as uvas e as últimas compras, non te pasarás o día limpando na casa, digo eu, non? Hai por aí algún sitio que son moi meticulosos, que teñen todo sempre... A ver, Uxía, como dindo Uxía, veña. Estou con Patri, diría esa, pero pensa nun país que o mellor son un pouco máis meticulosos que a limpeza. Que sempre jarlan todo aí nos armarios, aí... moi organizados, que lles gusta ter todo no seu sitio. É que non me acordo do resto das opcións. Tens que repetir. Opción A, o Xapón. A opción A, o Xapón. Bueno, imos aí... Bueno, 50-50, 50-50. Esta era complicada. Home, aquí saltarme do reno da limpieza. Do reno Pfizer, a limpeza do Xapón. A miña cabeza fixou. Terceira pregunta, veña. Onde xurdiu a tradición de decorar a árbore de Nadal? Opción A, no Grove, pola gran cantidade de piñeiros que había noutrora no Monte Siradella. Opción B, en Alemania. Opción C, en Nova York. Ou opción D, en Vigo.
Anabel Caballero encantaría que fuera amigo. Seguro que estáis rebuscando na historia se cadra atopa algún documento que así o certifique, pero creo que aquí a xente sabe, verdad? Onde naceu? Alemania... Alemania, no, a ver, está aí entre Alemania e Nova York, A ver, quen dice Alemania? A ver, por aí quen di? Por aquí din Alemania, moi ben esta nena. Nova York... Nada. Que fiarse dos cativos, Esta nena controla. Que me vou fiar da rapaza porque as novas xeracións se veñen pisando forte. Sí, señor, un aplauso para Patri, tamén para as rapazas. Acertaron de pleno, claro que sí. Un aplauso para elas. Veña, imos coa cuarta pregunta, que esta é gastronómica, nunha noite como a hoxe. Imos a ver, o de Vilalba ten moita zona, pero nas Rías Baixas hai outra vila onde o Capón ten unha gran tradición. A ver onde é? No concello de Ribeira, opción A. A miña terra? Opción B, no concello de Poio, de aí ven o seu nome, podería ser. Opción C, no concello de Meis. Ou opción D, nesta zona só se cea marisco. Aí tensión agora... A ver, eu creo que por descarte xa podes ir... A ver, eu penso que Ribeira non, verdad? Ribeira... Non. A mí só me Meis, pero non sei por qué. Pois claro que sí, o galo de Curral de Meis, efectivamente, que hoxe... Pois mira que ben, pero que me pego. Hoxe, claro, moitos veciños de Meis están a cear, efectivamente. Pois que lles aproveita toda a xente de Meis ese Capón maravilloso. Se nos queren convidar, eu encantada. Nós a marchar daqui, collemos o coche e vos ata Meis un plis. Mira, última pregunta. De momento vai a cousa ben. Creo que aprobar. Imos botar a vista atrás. No ano 2013, a lotaría lanzou un terrorífico anuncio no que varios artistas cantaban, recordas o anuncio, no que varios artistas cantaban unha panxoliña. Estaba, por exemplo, David Bustamante, Montserrat Caballé, Marta Sánchez e quen máis? Julio Iglesias, opción A, opción B, Rafael, opción C, Los del Río ou opción D, Ana Angueira, que por certo nos acompaña esta noite no set musical. A mí, é que eu, hai dúas imaxes dese anuncio que non vou esquecer na vida. Rafael, creo que me traumatizou porque había moita xente, con todo respeto a eles. Eles os pobres fixeron o que puideron, pero creo que moita xente tivo pesadillas que despertábanse de noite escoitando. Efectivamente. Efectivamente era Rafael, aplauso para Patri, porque é Rafael que tempo despois, por certo, recoñeceu que ese anuncio fora un auténtico disparate, dixo él nunha entrevista, o sea, non andaba desencaminado. Concordo con él completamente. Bueno, pois aí está, Patri Santana, efectivamente, raíña do Nadal aquí en Nantes. É o meu agasallo. Agora falamos aí con produción. Home, porque digo eu que xa que superei ao exame, polo menos... 4 de 5. O agasallo, Patri. O agasallo, Patri, foi que estiveras esta noite con nós. Moitísimas grazas por vir ao especial de Noite Boa de Canal Rías Baixas. Moitísimas grazas por convidarme, foi un placer estar en nada que felices festas a toda a xente que está vendo o canal das Rías Baixas, para vos tamén e que teñades moitos éxitos. E moitas grazas a toda esta xente que nos estivo aquí acompañando, claro que sí, que nos acompaña aguantando esta friaxe. Gracias, pois nada, aplauso para Patri e nós aproveitamos o xía, se che parece, para marchar a publicidade, sí, non? Xa que falaches de anuncios, pois pues veña, non metemos o da lotería, pero vai publicidade, vai. Solitaria camina la viquina, la gente se pone a murmurar. Dicen que tiene una pena, dicen que tiene una pena que la hace llorar. Altanera, preciosa y orgullosa, no permite la quieran consolar. Pasa luciendo su real majestad, pasa, camina, los mira sin verlos jamás. La Virgina tiene miedo y dolor. La Virgina no conoce el amor. Solitaria camina la viquina y la gente
gente se pone a murmurar y dicen que alguien ya vino y se fue. Dice que pasa la vida soñando con él. Tiene pena y dolor, y no conoce el amor. Solitaria camina la viquina y la gente se pone a murmurar. Dicen que alguien ya vino y se fue. Dicen que pasa la vida soñando con él. Dice que pasa la vida soñando con él. Dicen que pasa la vida soñando con él. Pois aquí continuamos no especial Noite Boa de Canal Rías Baixas, aquí en Nantes, no concello de Sanxenxo. Bueno, Uxía, xa vai sendo hora de falar de cousas serias. A ver, que me va a regalar este ano? Dame igual que se xa o apalpador, os Reis Magos ou Papá Noel, pero eu quero un agasallo. Bueno, Dani, mira, ainda non o teño decidido, o que sí que teño claro que neste Nadal todas as miñas compras van ser no comercio local, porque aínda que sempre hai que apoialos, agora máis que nunca. Ademais, hai moitos concellos da nosa contorna, distintos mercados de Nadal que impulsan dende os concellos un xeito moi orixinal tamén de apoiar o comercio de proximidade. Nos estivemos no de Vilagarcía. No meu posto teño produtos relacionados co adorno navideño. Principalmente o que me dedico é a facer pezas de encaixe. Procuro meterlle a todas as pezas algo de encaixe. Sobre todo produtos feitos a ganchillo. O que máis fago normalmente son peluches, pero tamén fago gorros, chales, adornos navideños, como vedes por aí arriba, pero bueno, todo en ganchillo. Tenemos un poco de todo de Navidad, desde muñecos de Papá Noel, tenemos figuritas, centros de mesa, bolas de cristal, que vendemos muchas bolas de cristal, la verdad. A ver, un poco de todo. Sobre todo o que ofertamos é distintos tipos de cómics, desde cómics europeos hasta cómic americano como Marvel ou DC, manga xaponés tamén, e tamén un pouquiño de merchandising como Funkos, calendarios de advento e demais cousiñas. Pues la verdad que sí, están llevando cositas para regalar para el día de Papá Noel, para llevar para... Van a cenar a casa de la madre, pues para los niños o para tal, pues le llevan cositas para regalar. Os peluches, pues menos, é o máis normalmente, sobre todo de personaxes, de debuxos animados conocidos, é o que máis se suele vender. Sí, más ben para regalar, Sí, por ejemplo, as botas son más ben para regalar. A xente está buscando eso, un regaliño para dar no Nadal, e, bueno, ven que no cómic pues, teñen aí un novo produto que dar, ¿no? Un novo regaliño que dar. Tenemos los mejores quesos zamoranos, tenemos lo que es los mejores productos de caza, de jabalí, ciervo, venado y mezclado. Tenemos también lo que es la cecina de león, chorizos y salchichones de bellota. Tiene moita demanda debido a, bueno, sobre todo a xente que prepara as cestas ou que quere para esas tablas de embutidos antes da cea e tal, pois teñen bastante demanda, a verdade. Ofrecemos os nosos escumosos de viño albariño e os nosos albariños especiais, tanto de barrica como de selección, un pouquiño a nosa variedade que temos específica da adega.
Eu estou moi contenta, independientemente do tempo, estou moi contenta co trato, ca xente, moi ben. Eu estuve un ano pasado tamén e hai bastante diferencia, porque o ano pasado co cierre perimetral, o Covid e tal, hai bastante diferencia, pero bueno, este ano de momento bastante ben, non me queixo. Sempre está ben as iniciativas para intentar axudar os comercios locais e demais. A iniciativa do Concello é moi boa e aparte axuda moito os hostaleiros e a todo o mundo, bueno, emprendedor que quere que salga ben este tipo de eventos, ¿no? Bueno, a mí parece unha iniciativa estupenda para que a xente poida mercar tanto nos comercios como tamén os nosos produtos e poida ter un pouquiño de variedade de produtos que non están á venda comúnmente solo nestas épocas navideñas. Pois a verdade está moi ben, porque hai moitos sitios onde podes ir, pero que te poñan estas instalacións encima de forma gratuita, pois a verdade non hai moitos e agradecese. Pois estupendo ese mercado de Nadal de Vilagarcía. Agora que falamos de comercio local, déixame sacar o meu reloxo de pet a ver que hora é, porque eu creo que efectivamente é hora de dar as grazas aos establecementos que colaboraron connosco, pois para poñernos así de guapos, no meu caso, a Rubén Neira Moda Hombre, un establecemento que poden vostedes atopar en Vilagarcía, na rúa Alejandro Cerecedo. A verdade que encántame traballar con eles porque vas ali e nun plis xa che resolven unha gala como a gala de Noite Boa neste caso, ademais con complementos tan maravillosos como a este reloxo, por exemplo, verdad, Uxía? Guapísimo, Dani. Maravilla. E tamén temos que dar moitísimas gracias a Tower Estilismos en Cambados, que foron as encargadas da maquillaxe e da perruquería. Como ven, o guapísimos que nos deixaron e ademais tratáronos de maravilla. Se queren poden facerlle unha visita na Avenida da Coruña en Cambados. Pois claro que si, feita xa esta reivindicación do comercio de proximidade, se che parece, Uxía, continuamos e imos de novo ata Poio, verdade? Vale, pois vamos a falar da iluminación en Poio, onde destaca especialmente o contorno da Casa do Concello e tamén do Mosteiro. Ali tamén un bo Nadal xigante e uns renos nos que podemos meter a cabeza para sacar unha foto co Mosteiro de fondo. Ademais, hai moitos puntos de luz por todas as parroquias e núcleos do Concello. Hai moitos concellos que están botando man deses alumeados, non, de selfie, porque tamén así de paso, pois claro, a xente sube as fotos ás redes sociais e claro, presumimos cada un que presuma do seu concello, claro que sí. Ademais, en Poio, falando dese municipio, unha das principais novidades é Seica na Seca, que se desenvolve nesa zona de Poio. Hai unha gran carpa que inclúe, mira, obradoiros de grafiti, skate, tamén un DJ e ademais distintas actuacións musicais. Ademais, por ali por Poio, a visita do apalpador o día 27, obradoiros infantís ou as badaladas de San Martiño o día 30. Son outras as propostas que teñen preparadas ali por todas as parroquias, sempre contando coa colaboración do tecido asociativo. Quizás con otro seré más feliz, habrá un sitio mejor que aquí, alguien más me enseñará a sentir. Da igual, no te quiero cambiar, contigo vuelvo a respirar, fuiste hecho para mí especial. Se terminó con el sonido de tu voz, mi corazón late al ritmo de tu canción. Eres la melodía que quiero cantar, sinfonía de amor. No sé por qué me siento así cuando estás junto a mí. Vuelve a sonreír y sé que esto durará. Quiero conservar tu amor
Pois continuamos no especial Noite Boa e como non, no Nadal é unha época na que proliferan as iniciativas solidarias. Nos atopamos unha moi chula nun colexo de Rianxo, Xía. Pois si, Dani, porque ali a rapazada do CRA de Rianxo está preocupada polos damnificados do volcán da Palma e que decidiron pois empezar a elaborar coas súas propias mans chaveiros, colgamáscaras, todo tipo de complementos para recadar fondos que serán despois destinados a unha ONG da illa. Pois estamos na parroquia rianxeira do Araño, na escola da Capela. Viñemos ata o CRA de Rianxo para coñecer unha iniciativa solidaria que están a desenvolver aquí nesta escola. Trátase da realización de abalorios para recadar fondos para o volcán da Palma, para os damnificados. Imos a coñecer un pouco máis en que consiste esta iniciativa. Temos que colaborar ca Illa da Palma, comprárenos moito. A iniciativa xurdeu na aula, os nenos tiñan moito interese pola temática do volcán, porque o vían nas novas, na tele. Entón, nun primeiro momento iniciamos un proxecto sobre o volcán da Palma, pero logo xurdiulles unha preocupación que era se había algún morto, algunha persoa que morrera a causa do volcán e que estaba pasando cas persoas que quedaban sin casa. Eles mesmos decidiron que tiñan que axudalos, non? Que querían axudalos, pero non sabían como. Entón, por exemplo, os máis pequeniños de infantil nos dicían: profe, eu teño cartos na miña hucha, pero non me van a chegar. Pois a través do diálogo e da reflexión, eles chegaron á conclusión de que tiñan que facer algo para xuntar cartos. Entón, tiñamos unha actividade iniciada aos maiores que estaban facendo uns portamascarillas para eles, para eles ter, como temos que usar a mascarilla, levar a mascarilla para que lles fose máis cómodo. Entón, eles mesmos fixeron a proposta. E se facemos moitos destos e os vendemos, entón, claro, pois nos parece unha iniciativa genial, non? Estamos facendo chaveiros para darlle cartos á Palma, para que collan un fogar, escolas, para que teñan unha vida como antes e vivan ben. Que hai un volcán en erupción. Os cartos que recolectamos van a ir para a illa dos nenos da Palma. O chaveiro para os nenos da Palma. Pois a mí me gusta máis facer os chaveiros, porque podes facer máis en un día. Dos collares metes un abalorio de cada color, despois metes un abalorio, outro abalorio, e vai quedando así un orden hasta que lle pos así como unhas letras, polo así, pos un enganche, apriétalo así e poslle para que angara así como unha flor. Estamos encantados con este tipo de actividades porque son actividades abertas á comunidade, é unha iniciativa que xorde dos nenos e traballar a solidaridade, que sean sensibles co que pasa ao seu alrededor, o consideramos moi importante, e despois tamén non solamente a nivel todo do que é o traballo en valores, sino tamén este tipo de actividades nos serven para que os nenos traballen moitos aspectos do currículum, pois nos parece moi interesante. Unha vez que teñamos xa todo organizado, serán os propios nenos os que decidan a que ONG ou que asociación queren enviálos. Nos faremos de propostas, faremos unha pequeniña investigación de a ver cal é o mellor a mellor asociación e a través da decisión dos nenos que faremos chegar según nos indique a asociación a que elixan eles. Pois aí estaba esa maravillosa iniciativa solidaria da rapazada do CRA de Rianxo en apoio á Palma, onde tamén está moi presente Uxía a erupción de Cumbre Vieja e no Belén de Valga, onde ademais tamén fixeron unha tómbola solidaria en apoio aos damnificados do volcán.
Pois o Belén de Valga, como sempre, pendente da actualidade este ano. Ademais do volcán, non faltaron tampouco alusións, por exemplo, á pandemia, cunha réplica do vacinódromo da Cidade da Cultura e tamén aos Xogos Olímpicos, con figuras para Ana Peleteiro e Teresa Portela. Máis de 5.000 persoas achegáronse xa a visitar o Belén máis famoso da nosa contorna, o do Concello de Valga. Os 32 membros da asociación Amigos do Belén de Valga elaboraron manualmente as 4.000 pezas que forman esta gran recreación do nacemento de Xesús. O Belén de Valga destaca pola súa originalidade ao mesturar pezas tradicionais cos sucesos máis novidosos. Home, pois este ano o que máis que un dos acontecimientos máis grandes que ainda está ocorrindo é o do volcán. Celebramos aquí unha tómbola e os cartos todos recaudados pois xa van hasta lá. O domingo xa se recaudaron casi 5.000 euros para mandar para lá. É o que estamos sorteando, a xente das casas comerciales e incluso particulares, algunhas cestiñas destas de Navidad, hai de todo, aí hai de todo. Despois tamén os dos Xogos Olímpicos, consiste en que andan ao redor nun circuito, todos cando no desfile de cando salen. Na catedral, como está aí representado unha contrarreloj da Volta a España de cando hubo este ano tamén, claro. Mr. Snowman, you are the one. Mr. Snowman, let's have some fun. Home, de política podemos encontrar a salida de Trump, a salida do Procés, bueno, tamén está aí a selección española en patinete tamén, salindo, como Luis Enrique. Os políticos máis ou menos están todos, está Feijóo vacunándose. O tema COVID, temos o hospital, temos o autocovid, temos a Cidade da Cultura, ca vacunación. O da luz, o da subida da luz, claro, tamén un pouco de... Tamén como tamén está falando moi este ano todo, tamén se leva coa subida da luz e todo, pois bueno, tamén o quixemos representar un pouquinho. Depende o que haxa os acontecimientos que haxa do ano para poder facer as figuras, que se parece moitísimo, intentamos que se parezcan as caras o máximo posible á realidade. Empezamos principios de outubro hasta decembro, a preparalo todas as noites, sábados, domingos. Home, para nós é un orgullo, non? Sempre que se nos declare de interés turístico, pois significa algo, significa que máis ou menos que estamos facendo o traballo ben, senón non o declaraban, que máis que lle gusta a xente. Prácticamente todas as persoas que pasan, cada volta que dan ven unha cousa nova, porque non se dá visto todo nunha tirada, porque claro, hai tantísimo que ver, entón nós temos tamén moito material para poñer, entón as cousas están aí, hai que ir fijándose moito, esta cousa leva moito tempo ver este Belén. Eran 4 puestos de churros, había sempre 3, este ano uns máis, con bebidas tamén, chocolate e todo. Este ano hai cada vez, claro, a haber máis ambiente, pois a xente anímase máis a vir e os puestos tamén se animan máis a vir, claro. Pois moitas grazas, como sempre, aos amigos do Belén de Valga por recibirnos con tanto agarimo un ano máis. Agora volvemos ao Concello de Meis, Uxía. Sí, porque antes estivemos a falar das actividades que se programaron, pero ainda nos falta botarlle unha ollada á decoración deste ano. O campo da Feira do Mosteiro conta neste Nadal cun árbore de luces ben xeitosa, acompañada dunha decoración por toda a Alameda. Ademais, tampouco falta detalle nas rúas próximas nin noutros moitos puntos do Concello. Ademais das actividades de Nadal, Dani, tampouco queremos deixar escapar esta iniciativa que teñen en marcha que se chama Prémiate en Meis, de apoio ao comercio local. O sorteo dos vales terá lugar o día 13 de xaneiro.
E facemos unha nova parada na cidade de Pontevedra. Si, ali, Dani, temos moitísimo que ver porque este ano a decoración esténdese ata 80 rúas de todo o concello. Destacamos algúns puntos, por exemplo, na Praza do Concello, a árbore de Nadal que é máis grande que a de Vigo, O sea que o conseguiron en Pontevedra. Boa competencia aí. Na Ferrería unha aldea ben bonita que inclúe postos para mercar agasallos e tamén, atención, os espectáculos lumínicos nas pontes do Burgo e as Correntes, todos os días ás 8 do serán ata o 7 de xaneiro. E en canto a actividades, ademais da carpa de Raíña Victoria, que visitábamos ao comezo do programa, tamén lles propoñemos que suban no tren do Nadal, que percorre o casco histórico da Boa Vila. Anoten tamén outras propostas, como a visita do Apalpador e a Apalpadora, o 3 de xaneiro, ou a gran cabalgata de Reis, que este ano, por fin, deixa de empregar animais. E, dende logo, xa ves, hai multitude de propostas para gozar destas festas, tamén na cidade de Pontevedra. Leyeron el cuento y la historia no acabó. Nos pintaron un cuadro que nunca se colgó. Nos van sacando todo y nos dan solo un espejito. Me tienen bien calentito. Nos vendieron la moto y el motor se rompió. Nos metieron el vicio y el vino se acabó. De pintarse la sonrisa se aburrió este payasito. Me tienen bien calentito. Vamos a bailar, a sumergirnos en el caos. Vamos a bailar, que el fin del mundo ya está acá. Vamos a bailar, a zambullirnos en el caos. Vamos a bailar, que el fin del mundo ya está acá. Porque ahora solo hay morbo donde antes había amor. Nos vendieron el humo y el fuego se apagó. Nos financian la manta y promocionan el invierno. Me tienen bien calentito. Pa' que no nos quejemos, hablan de represión. Par de multitas dicen que no es recaudación. Lo llaman democracia pa' que votes a un gobierno. Me tienen bien calentito. Vamos a bailar y a sumergirnos en el caos. Vamos a bailar, que el fin del mundo ya está acá. Vamos a bailar y a zambullirnos en el caos. Vamos a bailar, que el fin del mundo ya está acá.
Pois así chegamos ao remate do especial Noiteboa en Canal Rías Baixas. O xa creo que nos quedou un programa ben completo e ben chulo ademais. Claro que sí, temos que agradecer, por suposto, ao Concello de Sanxenxo que colaborou con nós para poder gravar aquí en Nantes e tamén na Praza dos Bancos. Graciñas, por suposto, a todos estes veciños e veciñas que nos acompañaron nesta noite aquí no especial de Noiteboa, en especial a unha, a Silvia Freire, que foi a que nos axudou a argallar todo isto e que estes veciños nos acompañasen nunha gala tan especial para nós, verdade, Uxía? Sí, moitísimas gracias, aí deixamos ese agradecemento e queremos despedirnos lembrándolle que poden volver a ver este programa tantas veces como queiran a través da nosa página web canalriasbaixas.com, tamén no noso Facebook e na nosa canle de YouTube. Pois sí, pois rematamos, foi un auténtico placer, desexamos que o pasaran tan ben como a nós. Moi boas noites e moi bo Nadal. Programa ofrecido por Fisio Ribeira. Contamos con Physium System, un sistema innovador de mecanoterapia para tratar a dor de orixe miofascial e articular, cicatrices agudas, migrañas, lumbalxias, ondas de choque radial e focal de alta frecuencia para tratamento de calcificacións, entre outras doenzas. Fisio Ribeira, a túa saúde en boas mans. Centro Médico Ribeira, ecografías 4D, endoscopia digestiva e urolóxica, traumatoloxía e ortopedia, radioloxía digital e panorámicas dentais. Especialidades e consultas con cita previa 981 87 0404. Centro Médico Ribeira, o coidado integral da túa saúde. Proafer, depuradora ecetaria de marisco vivo. Vendo ao público e online a particulares e hostalería. Ameixas, bogavantes, navallas e mexillóns das nosas propias bateas. Fai o teu pedido ao 693 40 6673. Este Nadal desfruta do sabor das rías galegas cos produtos máis frescos.